O peso social cunha clara aposta pola conciliación será unha das características máis destacadas dos orzamentos de UTES para 2020. Xa unha aposta máis clara pola políticas sociais, en concreto pola conciliación, as políticas de conciliación. En ese sentido, reforzaremos nos orzamentos todo o que ten que ver co punto de atención á infancia, cos servizos que vai a prestar o punto de atención á infancia e os servizos de conciliación, madrugadores e pois, o campamento que nos chamamos de outra maneira, a escola de verán, non? Bueno, eso por unha banda, e logo queremos facer tamén nos orzamentos unha aposta máis clara, máis rotunda polo desenvolvemento económico, e nese sentido tamén se verá refletido na nosa proposta. Na actualidade, o Executivo está a manter contactos coa oposición para escoitar as súas propostas e elaborar un orzamento consensuado entre toda a corporación. En calquer caso, que estamos neste momento tamén, xa iniciamos con a semana pasada reunións cos outros grupos políticos, cos 3 grupos da oposición, para tratar de chegar a un consenso, para tratar de chegar a acordos de cara á súa aprobación. De non chegar a tempo pleno ordinario de febreiro, o Goberno márcase como data límite o mes de marzo para a aprobación do documento orzamentario.